Bueno, eu facía moitos anos que non escribía e como Jaime anda moi só, pois voltei a rúa, non? De escritura. Entón, pois bueno, vou ler así unhas cousiñas repartidas para non ser moi repetitivo. Isto titúlase "Sen límites de velocidade". Está dedicado un pouco a esta toda a xente que fai 30 anos caeron por as drogas e tamén os que ainda hoxe en día siguen caendo por a carretera, que sigue levando xente, sobre todo xoven, bueno, sigue levando. "Sen límites de velocidade". Coches desbocados devoran rayas brancas, alimentados de licor café e whisky, respiran rubio de batea. Somérxense nos abismos da noite, descontrolados, perseguen estrelas de neón, que os atraen ao inferno dos rapaces bos, ao ceo das rapaces malas. Liberdade sin límites de velocidade. A realidade inhalada a mil rayas, inundada con toneladas de alcohol. Sexo frío, sexo enmascarado. Sexo quente, sin tabús. Sexo frío, sexo retrógrado. Sexo quente, irrefrenable. Sexo frío, sexo fugaz. Sexo quente, sexo inesquecível. Viaxe á ditadura do surrealismo. Cores, claros, tristes, alegres, escuros. Seitas do rock brotan do asfalto. Tribos suburbanas crecen nas entrañas do cemento. Orxías na queima de uniformes. Mares indómitos. Estradas despiadadas, devoradoras de homes. Cantos de sirena arrastranlles de porto en porto, de bar en bar, onde flúen ríos de cervexa. Conviven druidas cultivadores de pócimas máxicas con piratas amantes do ballet que bailan abrazados á botella de ron. De taberna en taberna, onde vive e morre o viño, de conxuros e esconxuros, cánticos ancestrais tranquilizan o espírito dos bebedores de viño. Ruta dos templos benditos, de portas infranqueables que habitan guardiáns sen rostro, de voces estridentes: ti sí, ti non, ti sí, ti non. Templos escarbados nas entrañas da terra ou nas fauces de monstros de ladrillo e formigón, erixidos aos deuses da anarcoarmonía, do caos mental inducido, adoración ao tótem da musicomanía, de luces nacidas en explosións de cor, danzas violadas ata a extenuación, abducidos polo sol nocturno que eclipsa as horas, os minutos, os segundos. En recordo de todos as que perseguindo cantos de sirena devorounos o mar. Ahora vamos a cambiar un pouco, nos vamos ir á guerra civil. Porque vendo eses velliños aí das preferentes como lle roubaron os cartos, e digo, pois moitos desos xa pasaron a guerra. E agora volven a estar, non? Entón, pois, volvemos atrás. Isto chámase "Minutos cunetas" e eso, nos vamos, estas cunetas de Puxeiros foron máis lexos. Manadas de depravados uniformados exhiben os seus dentes ensanguentados, bestas rabiosas cazando humanos indefensos. Marcan as súas vítimas destripándoos. As cunetas nútrense de corpos sen vida, amontoándonos, recreando macabros faros, cegando, previndo aos horrorizados viaxeiros. En fin. Outro fragmento que se titula "Pontes", porque ali en Ribadavia temos cerca un lugar que se chama Castro de Miño, que é un embalse, non sei se non fostes por ali, e hai un ponte ademais diseñado por Eiffel, e bueno, pois tiraban de ali embaixo a xente, non? Que me están insistindo que teño que escribir, pois, dun caso concreto de alguén que tiraron e se agarrou e lle cortaron os dedos, non? Pero sobreviviu, sobreviviu. E non sei, pois terei que meterlo porque se me insisten, bueno, non me enrollo máis. "Minutos pontes". Siluetas azules asasinas confabúlanse coas terras, agasallando cun rastro de desolación. Roldan polos fogares, asexan os alxubes, violentando a noite, arrastran polas rúas aos malditos polos seus ideais. Carrexados a colosais pontes, plántanos. entre o fusil e o bordo do precipicio. O corazón golpea contra os segundos. A tortura é inflixida na conta de minutos, entre o fusil e a beira do abismo. As siluetas azules asasinas rin a gargalladas, báñanse con aguardente. En cada cigarro consumido honran o demo, procrean un moribundo. O pezuño patea a cabicha, náufragos agarrándose ao vento. Esváense no baleiro, impactan en riba de ríos cristalinos, enturbándoos de sangue e bágoas. Bueno, ahora vamos deixar a guerra, vamos a cambiar. Estou escribindo tamén aí, pois, de alguén que se chamou Norma Jean, que é moi conocida por Marilyn Monroe, pero a mí me interesa saber quen era antes esa tal Marilyn Monroe, non? Este é un fragmento que se titula "O niño", que parece que a rapaza pasou por un orfanato. O niño. Aniñaches nun orfanato. Os seus fríos muros destilan bágoas, atrapan lamentos, engulen sorrisos. Hábitat que merma os días, eterniza as noites. Náufragos no medio do océano, cuxos berros rouba o vento. Mariposas que voan con vértixe. Convives coa soidade xunto aos fillos do desamparo, cuya bagaxe gárdase nunha maleta. Tes moitos amigos, amigos invisibles. Nenas adultas xogan con bonecas nenas, que aínda non teñen idade de camiñar. Exército de cazolas e cubertos. Potas que fregan remeiros encadeados a galeras. Estropallo en man recitan "fregar, fregar, fregar". Mentres culleres e garfos loitan sin cesar. Clic-clac, clic-clac, clic-clac. Ofrendas en bandexa de lata de cachola de vaca. De cachola cociñada de vaca. Soñas que un xigantesco dragón branco rescátete e te leve a vivir con el dentro dun conto de fadas. E por último, gústame sempre, inda que outro día hai un pintor de Ribadavia, dixo que era moi fuerte isto, moi fuerte, dixo: "Pero Fon, si isto non é da guerra". E dixo el: "Pero é moi fuerte". Eu creo que non, sempre o poño para endulzar, despois do da guerra, e con isto remato. E titúlase "Sufrimento irracional". Xorde da nada, envólvete, atrápate. Secuestra a mirada, baleira os pulmóns. Invisible urticaria baixo a pel, séntela, non se ve. O corazón atrapado entre ferros. Latexa con cada bico que dá o martelo ao incre. Acelera o pulso, man invisível que oprima a garganta, golpea o estómago, corta a respiración, mírante as voces, escoitanse as miradas. Tenues amenceres, etéreos atardeceres. Eterno eclipse de sol, fuxe a lúa chea. A choiva rabuña, o sol conxela, o frío derrite o sorriso. Escravo libre de cadeas invisibles, celas de castigo no paraíso. Camiñas sobre xardíns de natureza morta, cultivas plantacións de flores artificiais, contemplas praias devoradas polo petróleo. Maxia, branca, negra, conxuro, feitizo, divino, diabólico, ríos de bágoas, desertos de bágoas. Pestanexeas, aroma de rosas. Pestanexeas, o abrazo de espiños. Vives, malvives, sobrevives ou morres. Enfermedade que nace incurável, só vence a morte ao amar.